E ademais hoxe no Carballiño temos outra moi boa noticia. Hoxe, precisamente esta mañá, producíase esa adxudicación a unha empresa, neste caso valenciana, para a musealización da fábrica do papel, tan importante culturalmente para o Carballiño. Esta mañá o alcalde do Carballiño, Francisco Fumega, anunciaba que hoxe mesmo procederase a adxudicación do proxecto de museización da fábrica do papel. A este concurso público presentáronse 3 empresas e a adxudicataria foi unha valenciana, que ademais permite abaratar o custe do proxecto en 30.000 euros, ata un orzamento total de 170.000 euros, que será financiado pola Xunta de Galicia. O proceso, pois consiste na musealización do que é o secadeiro da fábrica de papel. Vai a musealización da recepción, o que é a recepción de visitantes, donde esta empresa ten que instalar un mostrador de doble altura, ten que instalar as mesas e as cadeiras, vai no contrato, os armarios e o roupeiro e o almacén, e os estantes todos diseñados para que se integren nesa filosofía de reciclaxe que leva o proxecto en sí. Dentro deste proxecto, contémplase que os visitantes poidan facer eles mesmos papel en directo, a través de papel xa usado, dándolle unha nova vida. O alcalde explicounos máis o detalle sobre este proxecto, no que no andar baixo terá 3 zonas, o encolado, o bruñido e a preparación de papel. Nesta zona tamén haberá expostas mostras de papel antigas que se foron recuperando. Unha bañeira grande, o que lle chaman a tina do obrador, as formas e o procedimento de secado. Tamén neste semisota, que é según se entra na fábrica, vai haber un gran batán, que é o que se usaba para prensar. Unha vez feito o papel, tiñalle que sacar a auga para poderlo secar e colgalo, e vai haber un gran batán que vai ser un dos elementos, entendo que significativos e que van chamar poderosamente a atención neste museo. E despois vai haber tamén un mini estudio de elaboración de papel xa fora do proceso artesanal do século XIX. No andar de abaixo, pois habrá 3 zonas, unha zona de encolado, que irán as follas de papel e recibían unha especie de goma, de laca, para que cando escribía a xente con pluma non quedara toda a tinta no papel e se emborronara. Vai unha zona de bruñido, é dicir, unha vez que facían o papel, pasábanlle unha especie de plancha, naqueles momentos eran cantos vivos do río, pedras, co cal vaise ver todo ese proceso, e a zona de clasificación e reparación do papel. No primeiro andar estará todo o proceso de tendido do papel e unha explicación e mostra da creación do papel na comarca do Río Arenteiro. No segundo andar crearase un auditorio para 40 persoas e unha visión xeral de todo o que será a fábrica. Fora do proxecto e financiado neste caso polo Concello, estáse xa redactando un proxecto para a creación dos mazos exteriores, que será elaborado por un artesán local. Ligado ao papel, fábrica de Bouteiro, fábrica da Lavandeira, que é a que vai acoller o Museo do Papel de Galicia, fábrica de Astureses e fábrica de Lousado. 4 elementos fundamentais nesa primeira metade do século XIX. A fábrica da Lavandeira pois vendía o papel para a Diputación de Pontevedra naquel momento. Créanse o que son os estados, desaparecen os vellos señoríos e é necesario pois publicar os boletins oficiais, a prensa ten moito auxe, co cal o papel é un elemento de transformación e todo eso vamos mostrar neste primeiro andar. O prazo de execución desta reforma será de 6 meses, 3 neste ano e outros 3 no ano próximo. E o alcalde conta que para o mes de marzo ou abril de 2023 poida ser inaugurado. O Concello colaborará ca Xunta para que este sexa o Museo do Papel de Galicia e estea integrado na rede de museos. Un proxecto que, xa digo, nós trascendemos a óptica localista e entendemos que é o Museo de Papel de Galicia e estamos dispostos a colaborar ca Xunta para integralo no propio núcleo museístico do Museo do Viño de Santo André e do Museo de Ribadavia.
entendemos que son proxectos que teñen que ter unha visión máis global, que teñen que incardinar todo o que pode ser o futuro turístico da Galicia interior, e nesa línea foi na que solicitamos a colaboración da Consellería e tuvemos unha boa recepción.